A próxima semana, no xulgado de Fontiñas en Compostela, os días 23, 25 e 26, da semana que ven, 12 galegos e galegas, enfrentámonos un proceso judicial que se iniciou no 8 de febreiro do ano 2009, enfrentámonos a penas globais de 45 anos e 8 meses de prisión e máis de 36.000 euros. Os feitos que se xulgan aconteceron no 8 de febreiro de 2009, daquela estaba no goberno, tínhamos un goberno bipartito, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, que cando tomaron medidas favorables á nosa lingua co famoso decreto do ensino, foi contestado por sectores da nacionalistas españoles que non querían ese decreto, que non querían avanzar na normalización da nosa lingua. Houve unha asociación que se chamou Galicia Bilingüe, a fronte da cal estaba Gloria Lago, que camuflada baixo un discurso de bilingüismo, o que plantexaba era unha política contra a normalización lingüística. Todo ese proceso tivo o seu punto máis álxido na manifestación que se fixo naquel 8 de febreiro. Para nós e para moitas das organizacións de normalización lingüística deste país, colectivos, asociacións, calificamos aquela manifestación como manifestación do odio. Unha manifestación do odio contra o galego, unha manifestación do odio contra as persoas que defendemos a normalización lingüística. Esa manifestación encheuse de manifestantes vindos en autocarros, vindos en autobuses desde fora de Galiza, con militantes de Falange Española, con militantes de UPyD e que contou tamén que a presenza dos dirixentes máis radicalizados ou máis españolistas do Partido Popular na Galiza. Fronte a iso, decenas de nacionalistas galegos entendimos que era unha provocación e unha manifestación de odio que non podía ser normalizada, que non podíamos aceptar que esa manifestación se producira baixo condicións normais. Por lo tanto, acudimos a manifestar a nosa disconformidade con esa manifestación. Producíronse cargas policiais indiscriminadas por toda a cidade contra as persoas que estaban defendendo a nosa lingua. Hai persoas procesadas que non foron detidas, que non foron identificadas. Estamos diante dun proceso que se alonga xa 3 anos e medio e que agora chega ao seu fin. Por lo tanto, estamos moi preocupados, temos unha grande preocupación porque poda entrar en prisión persoas comprometidas coa nosa lingua. O xuízo que se vai producir a semana que ven, a Fiscalía pretende que 12 galegos e galegas que defenden a súa lingua, que aman a súa lingua, que consideran que tras décadas e décadas de ataques cara a nosa lingua, de ataques cara a nosa identidade, facer pasar aos defensores da lingua por verdugos, isto que pretende facer a Fiscalía, facer pasar aos defensores da lingua por verdugos, por supostos impositores da lingua que sempre foi atacada e ainda a día de hoxe non está ni moito menos normalizada. Por iso, hoxe queríamos contar co apoio destas organizacións para visibilizar que hai un sector da sociedade galega que non acepta que 12 galegos e galegas podan entrar en prisión por defender a lingua que falamos, a lingua que para todos os galegos e as galegas nos é común. Nos vemos aquí a apoiar firmamente as persoas que van ser xulgadas injustamente por defender o noso dereito como pobo a expresarlo na nosa lingua. O día dos acontecementos, a plataforma Galicia Bilingüe, un xeito totalmente antidemocrático, manifestouse en contra do primeiro sinal de identidade da Galiza, que é a nosa lingua. Foron as persoas desa plataforma as que insultaron, agrediron a moitos e moitas de nós, eu estaba tamén ali presente, e as forzas de represión do Estado español non só ampararon a actuación ilícita da Galicia Bilingüe, senón que se adicaron a agredirnos e a levar detidos e detidas a compañeros e a compañeras, como sempre reprimindo en definitiva a todos e todas os que defendemos os dereitos da Galiza, os dereitos da nosa lingua e os dereitos da Galiza a súa independencia. Por a miña parte, máis nada. Bon día, eu vou en primer lugar expresar a plena solidaridade do Bloque Nacionalista Galego coas 12 persoas encausadas por cometeren o terrible delito de defenderen con coherencia a lingua propia da nosa nación.
Isto, o que hoxe se está a desbatar, é un caso absolutamente escandaloso e o mundo ao revés. Aquí, que padecemos un goberno que ten declarada a lingua galega como lingua prohibida, como lingua proscrita, dedícase ademais a perseguir aqueles que con coherencia defenden o direito inalienable do povo galego a usar, a utilizar a súa lingua en todo ámbito e circunstancia. E son precisamente os que agreden ese direito inalienable do povo galego, mesmo persoas ou organizacións potentes de fora de Galiza, que son amparadas polo poder político e mesmo polo aparello judicial, que efectivamente judicializa o que en rigor é un conflicto político que se ten que resolver efectivamente dentro da nosa nación. Corren tempos duros para a lingua galega, o acoso contra a lingua galega manifestase tamén contra aquelas entidades, organizacións ou persoas que a defenden, e, dende logo, frente a iso, o que cumpre é reaxir. Neste caso, reaxir mobilizándose na defensa do dereito que temos galegas e galegos a utilizarmos o noso idioma, mas tamén para defender e amparar aqueles que padecen unha represión que é absolutamente brutal e insustentable. Queremos lembrar que ante esta actuación policial escandalosa a que nos subía esa, durante esa mesma manifestación persoas que polo feito de falar en galego foron identificadas pola policía española e acusadas. Isto nin é democrático nin é absolutamente nada que se lle pareza. E, por tanto, o Bloque Nacionalista Galego vai estar apoiando esta causa que é absolutamente xusta, que por unha banda é de solidariedade humana para cos encausados, mas é tamén fortemente política, de solidariedade política frente a que quer por en marcha un proceso xa iniciado de exterminio da lingua galega en Galiza e, por tanto, atacar aqueles e aquelas que defenden pues, este dereito colectivo que nos pertence como as vistas empezan ás 9:30, o primeiro día declararemos os encausados, despois, bueno, principio, no? O primeiro día, martes, serán as declaracións dos encausados, e despois, xoves, abriríanse as declaracións de todos os peritos policiais, hai 23 entre Policía Local, Policía Nacional, Brigada de Información, Guardia Civil, 23 testemunhas, e despois abrirían as da Defensa e das Partes, Rosalía, Secretario General de Falange, Enrique Costas, membro da Real Academia Galega, Xurxo Martínez, licenciado en Filología Galega. Que se está sentando neste momento na bancada dos acusados son as persoas que, con toda modestia, temos unha trayectoria de compromiso permanente co galego. No? É curioso que podan estar como acusación detrás da acusación formal existe unha acusación política real que é a de Núñez Feijóo, do señor Conselleiro de Educación Jesús Vázquez, están sistemáticamente decapitando a lingua, especialmente no ámbito do ensino, estando, bueno, que se xamos galegos e galegas comprometidas coa lingua do país, que neste momento estamos sendo procesados. No? E, por outra parte, outro aspecto que me parece moi importante e é unha reflexión máis xeral que queremos trasladar desde o colectivo de procesados e procesadas é o proceso de involución a nivel de liberdades democráticas que se está experimentando nos últimos meses neste país. O noso caso pode ser unha anécdota máis dentro dun abano moi amplo de sucesos que están acontecendo nos últimos meses. No? Quero referirme en concreto á detención e tortura dentro da comisaría de Ferrol dos sindicalistas Jesús Sanso López Pintos. Quero me referir ás agresións que recibiron esta mesma semana estudantes de Ourense por estaren reivindicando o dereito a un ensino público e de calidade. E este caso é outro máis en que cidadanos do país e cidadanas deste país que defendemos o símbolo por excelencia da nosa condición nacional estesamos paradoxalmente sentados na bancada dos acusados cando hai gobernantes, cando hai responsables políticos autonómicos que executan sistemáticamente unha política de lingüicidio. No? Estendo a cuestión como reflexión porque realmente, como decía o compañeiro Vieito Lobeira, o mundo ao revés. Desde
nuestro colectivo de procesadas procesados do 8 de febreiro, facemos un chamamento á sociedade galega, ás organizacións nacionalistas, a todo tipo de colectivos comprometidos coa defensa da lingua desta nación, a se movilizaren o próximo 23 de outubro, 25 e 26 ante este proceso judicial, porque vamos ser os 7-12 galegos e galegas. Creemos que é fundamental que se transmita, porque aquí hai unha vontade explícita por parte do Estado español, vamos a chamar as cousas polo nome, hai un investimento importante en testemunhas que o que busca finalmente, estamos falando de 21 axentes dos distintos corpos policiais, realmente cubre todo o habano de corpos represivos que existe neste país, 21 axentes que van participar nun proceso que o único objetivo final que ten é incriminar a cidadáns e cidadanas deste país que están comprometidos na defensa da lingua, enviar finalmente a prisión a todo o colectivo, a unha parte deste colectivo. ¿No? Entón, consideramos que a movilización cidadá ante o xuízo do 23 de outubro e das sesións dos días 25 e 26 é fundamental, primeiro, para facer unha politización, porque estamos diante dun xuízo político, para facer unha politización clara deste proceso, e segundo, para demostrar que a sociedade galega non vai tolerar que cidadáns e cidadás galegos entremos en prisión simplemente por plantarnos diante de quen, como decía o compañeiro Aurelio López, odian profundamente a lingua deste país, odian o seu país, e incluso o nivel de miseria moral e política en que están inmersos leva a que para se poder movilizar teñan que recurrir a organizacións como Falange Española Auténtica, como Falange Española de las FONS, como Unión Progreso e Democracia, e que teñan que trasladar cidadáns que non son galegos, que veñen de outros territorios do Estado Español para se poder manifestar neste país. Entón, sin estenderme máis, o noso chamamento fundamental á solidaridade e á movilización durante os días en que se vai desenvolver este proceso.